A Xunta de Galicia vén de anunciar a posta en marcha dunha nova estrategia galega de convivencia escolar que terá como un dos eixos principais a tolerancia cero co acoso escolar nas aulas. Somos conscientes que é un tema moi complexo e que ten un impacto individual nas persoas que o sufren pois grandísimo e temos que intentar minimizado, e para nós pois é un compromiso de goberno, unha estrategia, a loita contra o acoso é unha estrategia básica dentro do sistema educativo e sempre o queremos abordar ou temos que abordar cunha perspectiva integral e tendo en conta tamén a participación de todos os actores que interveñen no mesmo. As 5 enquisas realizadas na última década sinalan unha mellora global do clima de convivencia, pero persiste un 12% do alumnado que percibe o acoso escolar, aínda que non o teña sufrido como un problema, o que demanda seguir actuando a prol da súa erradicación. Por iso a Consellería incide na importancia de que nos centros se abra o protocolo de actuación cando existan sospeitas, de xeito que se poida investigar e corrixir. Nos últimos 3 cursos abríronse 1916 protocolos, deles deriváronse 187 procedementos correctores ao alumnado. Nestas actuacións aplícanse medidas como a expulsión ou o cambio de centro, entre outras. Entre as medidas postas en marcha nos últimos anos está a instalación dos puntos laranxa nos centros, tanto físicos como virtuais, para denunciar desde o anonimato posibles casos. A creación dos equipos ACAE de actuación contra o acoso escolar, formado por docentes, un colectivo onde xa se teñen formado un total de 14.600 profesionais, ou máis recentemente o novo termómetro acoso escolar que os centros poden activar en calquera momento para avaliar a súa situación interna e aflorar posibles situacións de acoso. Moi relevante é tamén a prohibición do móvil en todo o recinto escolar. Isto necesita unha visión integral e coordinada entre os diferentes axentes que participan en todo este ámbito, non? Sin dúda, os profesores son unha das claves de bóveda, xa que están en primeira liña, non? Ora, tamén é certo que moitas das situacións exceden ao ámbito educativo e é necesario ter unha gran coordinación, primeiro cos servizos sociais dos concellos. Por qué? Porque moitos dos casos se dan fora do espacio educativo e teñen detrás situacións que son susceptibles de estar amparadas dentro dos servizos sociais dos concellos. De feito, por eso, xa tamén é público e notorio, estamos traballando na posta en marcha dunha futura rede de concellos contra o acoso escolar. Xa tivemos reunións coa FEGAN e está moi avanzado este asunto, non? Tamén estamos intensificando a colaboración coa Fiscalía, neste caso con Menodes, xa que moitas cuestións que están fora do ámbito educativo ao final impactan dentro do mesmo, non?